Que tan importante pode ser que o BNG teña unha maior forza en Madrid, señor Jorquera? Pois mire, pense que na vindeira legislatura non vai haber maiorías absolutas nas Cortes Españolas, non vai haber maioría absoluta en particular no Congreso. Nesto coinciden todos os líderes e todos os analistas políticos en un contexto sin maiorías absolutas. O papel de forzas políticas como o Bloque Nacionalista Galego pode ser decisivo para determinar a orientación das políticas do Estado. E isto é de enorme importancia, de enorme relevancia para o noso país, porque un BNG decisivo na política estatal vai ser unha garantía de que Galiza poida desenvolver o seu autogoberno, vai ser unha garantía de que os investimentos do Estado, os intereses e as necesidades de Galiza sexan tidas en conta, pero ademais o BNG é unha forza que na política estatal asegura que se vai avanzar nunha liña de democratización, de profundización nas políticas sociais, que non vai haber retornos ao pasado. Supoño que tamén terán en conta esta comarca, Costa da Morte. Sabe vostede que temos aí moitos proxectos, pero moitos deles pendientes, infraestructuras, etcétera, etcétera. Por suposto, a Costa da Morte é unha comarca que, pese a ser unha comarca costeira, moitos dos seus indicadores económicos, dos seus indicadores de benestar, son máis propios da Galiza interior máis deprimida, e isto só se soluciona cunha política activa a hora de dotar a Costa da Morte das infraestructuras que necesita e unha política activa de xeración de emprego e de xeración de benestar social. O BNG vai concederlle unha atención prioritaria ás demandas e ás necesidades da Costa da Morte. Pensen vostés que proxectos históricos que datan de comezo do século pasado e que están desde hai 100 anos esquecidos no baúl dos recordos, como o proxecto de unir por ferrocarril Coruña, Carballo e Corcubión, foron proxectos que o BNG retomou na pasada legislatura en forma de emendas aos orzamentos xerais do Estado, e o BNG vai seguir traballando nesta liña para acabar ca marxinación ancestral da Costa da Morte. Por que é tan importante o ferrocarril? É importante porque as infraestructuras físicas, as infraestructuras terrestres, non só as conexións viarias, senón as conexións ferroviarias, son un elemento de dinamización económica, sobre todo en comarcas onde un factor que actúa como un freo ao seu desenvolvemento é a súa condición xeográfica periférica, pero o BNG non lle dá importancia só ás infraestructuras de transporte. Damos unha extraordinaria importancia ás infraestructuras sociais, o investimento en ensino, o investimento en sanidade, en servizos sociais, en protección social. Queremos que eso redunda en todas as comarcas do noso país en beneficio da mellora das condicións de vida da población e, sobre todo, en políticas activas de emprego, en políticas que aposten por aproveitar ao máximo os recursos e as potencialidades económicas de cada zona. Por certo, señor Jorquera, na súa lista hai incluídos, entre comillas, veciños nosos como Bencio Ferrero ou Mónica Góñez. Efectivamente, consideramos que a participación destas persoas na lista enriquece de maneira extraordinaria a candidatura do BNG. Para nós é unha auténtica honra que na nosa lista figure un alcalde emblemático como é Bencio Ferrero, que está demostrando en Carballo o saber facer do BNG, como un goberno do BNG é capaz de dar un impulso transformador àqueles concellos nos que goberna, ou persoas como Mónica Góñez, que é coñecedora en profundidade dos problemas da Costa da Morte. Por certo, cales son as perspectivas electorais? Cales son as súas vibracións, señor candidato? Ben, o Bloque Nacionalista Galego aspira a mellorar os resultados das pasadas eleccións xerais. Creemos que a sociedade galega, no seu conxunto, percibiu ao longo dos últimos 4 anos a utilidade dun Bloque Nacionalista Galego decisivo en Madrid. E pensemos que se os investimentos do Estado en Galicia en materia de infraestructuras nos 3 últimos exercicios se situaron por riba do 8%, é dicir, do que nos correspondería por población, do que nos correspondería por Produto Interior Bruto en Galiza, foi gracias ás exixencias do BNG, porque era decisivo para que os orzamentos se isen adiante. Se puxemos esa exixencia sobre a mesa para que os investimentos do Estado permitan ir correxindo a marxinación histórica que sufriu o noso país en materia de infraestructuras. Pensemos que o BNG xa foi decisivo para forzar o goberno central a rectificar e transferir a Galiza un paquete de competencias pendientes. Isto a sociedade galega percibiuno e creemos que a sociedade galega é consciente da utilidade de ter un BNG máis forte, con máis capacidade de decisión na vindeira legislatura
en beneficio do noso país, e polo tanto encaramos estas eleccións coa máxima ilusión e coa máxima ambición. Na comarca hai xentes, entidades que critican a postura do BNG no tocante ao plan acuícola. Cal é realmente a súa postura en Seiruga, Merexo, Camelle? Ben, en primeiro lugar hai que recordar que o plan acuícola quen o promove é unha consellería, a Consellería de Pesca, onde a responsabilidade da súa xestión non corresponde ao BNG, unha consellería xestionada polo Partido Socialista. O Bloque Nacionalista Galego non critica na súa globalidade o plan acuícola, porque pensamos que Galiza non pode abandonar a pesca tradicional, a pesca un sector económico básico en moitas comarcas do noso país, como é o caso da Costa da Morte, pero ten que ser un país tamén que sexa unha potencia a nivel mundial no marco acuícola. Agora ben, pensamos que os emplazamentos teñen que estar en lugares axeitados, onde o impacto medioambiental sexa mínimo, e, polo tanto, o BNG apoia cantas alegacións se apresenten que contribúen a combinar a necesaria aposta por un sector económico importante para o noso país, como é a acuicultura, co feito de que as implantacións teñan a mínima afectación ambiental. Esta postura do BNG, de feito o BNG ten tido interlocución con moitos colectivos para estudar estas alegacións posibles e procurar que estas alegacións teñan reflexo no plan final. Por último, hoxe derrotiro pola comarca, creo que ten prevista unha visita a Fisterra, tamén a Vimianzo, e agora tamén se topa pola comarca, non? Efectivamente, o periplo de hoxe se inicia cun xantar cos tenientes de alcaldes e concelleiros do BNG da comarca, un xantar de traballo no que imos a preparar pois a actividade intensa que o BNG vai desenvolver daqui ás eleccións xerais na Costa da Morte. Despois haberá un encontro con mariñeiros en Fisterra, onde analizaremos a situación da pesca e as alternativas do BNG a este respecto, e culminará a xornada con un acto público en Vimianzo, onde ademais vai estar presente o vicepresidente da Xunta de Galiza e o portavoz nacional do BNG, Anxo Quintana. Don Francisco, gracias por estar connosco aquí en Protagonistas en Punto Radio. Pois moitas grazas, un saúdo.